Dende 2021, o Concello de Valga deu unha volta á súa festa da anguía e mostra da caña do país e a converteu no Valga Anguía Caña e Camiño, unha festa gastronómica que se celebra durante todo o mes de agosto. Ben, para Valga creo que é un tema de importancia, iso é o que se organizou durante estes anos, entendemos que foi un éxito e, polo tanto, apostamos por seguir con este tipo de actividades. Durante todo o agosto, Valga gozará de diferentes actividades que porán en valor os seus produtos estrela, a caña e a anguía, e tamén o Camiño de Santiago. Entre as actividades destaca o obradoiro para nenos e nenas. Os pequenos acaban comendo anguía, acaban facendo os seus propios platos. E nestas tres edicións, nestas dúas edicións pasadas, como vimos, pois os rapaces aprenderon cociñando, disfrutaron e, sobre todo, degustaron o produto, que é unha das principais características deste obradoiro. A festa tamén contará con show cookings de 4 cociñeiros como son Rocío Garrido, Coque Fariña e Fran Jamardo, que amosarán unha ampla variedade de receitas para cociñar os produtos de Valga. A anguía conócese case todo o mundo, anguía frita, anguía guisada, anguía en empanada, eran os tres platos máis comuns que se solían degustar no noso concello e incluso nas pasadas edicións anteriores da Festa da Anguía, cando había a famosa carpa con degustación, etc. Pois aquí os tres cociñeros demostranos que hai 1000 formas de poder cociñar este produto. Pero a gran novidade deste ano é o Anguía Chef, un concurso onde as parroquias da vila seleccionarán a 4 representantes para competir na cociña. Facer que cociña a xente de Valga e buscar a aldea que mellor cociñe a anguía. Por iso temos o día 17 e o 18 de agosto, temos un concurso entre parroquias e desde aquí queremos animar a todos a que participen e que se piquen e que compitan entre eles e conseguiremos encontrar a parroquia que mellor cociñe a anguía. A programación do Agosto Gastronómico de Valga inclúe o Tapanguía, que este ano cumpre 10 anos e o Concello celebrará un show cooking especial. Adicado, pois, para facer un percorrido por todas estas tapas dos locais de hostelería do noso Concello que participaron ao longo destes 10 anos, tapas que foron moi características, tapas gañadoras, que teremos o prazer de volver a disfrutar. O Tapanguía celebrarase as fins de semana do 20 e o 27 de agosto. Ademais, durante todo o mes tamén se poderán participar no concurso de fotografía con imaxes da anguía, da caña ou do camiño e no concurso de receitas. Todas as actividades son gratuitas.